Ourense perde a un dos nosos e un dos grandes, Vidal Souto. A nivel artístico, lo que siempre más me impactó y me llamó la atención de Vidal Souto fue su autenticidad, su necesidad de ser único, de no tener que medirse, independientemente de que Orense sea una cuna de artistas y de que él haya vivido una generación de explosión artística y de herencia de los artistiñas, porque cuando uno surge de nuevo en algo, se estrena, pero ellos tenían que además seguir demostrando, ¿no?, que eran grandes artistas, y lo demostró con técnicas diferentes, con experiencias diferentes. Creo que Vidal fue un gran experimentador, un gran investigador del propio arte e un autodidacta con las letras mayúsculas. Hoxe perdemos, dende o eido cultural, perdemos a un grandísimo creador, a un grandísimo artista, posiblemente dos máis grandes dos que están hoxe vivos entre nós, e perdemos tamén a unha gran persoa, porque Vidal Souto, ademais de ser un xenial creador, era unha persona entrañable, era unha persona sinxela, era unha persona moi singular, e tamén perdemos a esa persoa, por desgracia, é dicir, non só se vai o artista, sino que tamén se vai o ser humano, non? Vidal Souto bebeu daquela Atenas de Galicia que hoxe semella tan lonxe. Chegou despois dos artistiñas e compartiu, aprendeu e sobre todo experimentou. Con el Ourense abría as fiestras de par en par. Un soplo de libertad, un soplo que fue un vendaval en los años 70, de un hombre que sintió la vocación un poco pronto y un poco tardío al mismo tiempo, pero que él se sumó a la ola de los artistiñas y estuvo pululando entre ellos, como le pasó a Alessandro, con el que llegaron a tener unos lazos de amistad profundos. Ayer mismo me enteraba de su muerte, como todos, y también me enteraba de cómo Alessandro lloraba al recordarlo. Un hombre que está en la proximidad de Acisclo y en la proximidad de Quesada, y con Quesada se pone a pintar, y con Alessandro, por los murales de la cárcel, que son prácticamente de las primeras grandes obras. La relación de los artistiñas y de ellos, que para mí también son artistiñas, porque sin querer, aunque era un cambio generacional entre ellos, hubo una amistad muy grande, ¿no? Aunque hablamos de los artistiñas y son pues Quesada, Acisclo, Virxilio, José Luis de Dios, inmediatamente viene Alessandro, Vidal Souto, y aunque había una diferencia generacional de edad, había una vinculación artística estupenda, una admiración entre ellos. Entonces, la vinculación de ellos con el museo fue siempre muy grande. Ellos han sentido el museo siempre como su casa. Y ellos tenían experiencias colectivas, hablar con uno era casi hablar con los demás, y el respeto que se tenían unos a otros era fantástico, independientemente que después ellos como amigos pues tuvieran sus cosas, pero la admiración que se recibía en el museo de ellos cada vez que trabajábamos con ellos era, vamos, de 10. Pois posiblemente non estexa o suficientemente valorado, porque el era un home pois moi de vivir ao seu aire, de vivir, non estar moi vencellado, digamos que aos círculos intelectuais, aos círculos de pensamento ou de debate, pero é un home que dende logo co tempo, é dicir, al final o tempo é o que nos vai ir dando o poso e o peso de cada un, é un home inesquecible, para entender a creatividade en Ourense non se entendería sin Vidal Souto, eso estou seguro. En 2003, o Centro Cultural Marcos Valcárcel pechaba o ano cunha exposición coma non se recorda outra. Nós aquí empezamos no ano 2000, esa é unha exposición que se fixo no 2003, nós procurábamos e procuramos pechar o ano cada ano cunha exposición singular. Ese ano, 2003, pechamos cunha exposición de Vidal Souto, e foi tal, eu lembro perfectamente como se fose hoxe, a presencia de xente na sala de exposicións que non se daba entrada, é dicir, estaba tan petado, se me permitides a expresión, que non se podía entrar, e el de feito chegou, baixou as dúas primeiras escaleiras que hai entrando pola rúa do Padre Feijó, dos xardines do Padre Feijó, saudou a tres autoridades e marchou, e xa non deu entrada máis. E a verdade é que foi, bueno, a nós tamén nos serviu, foi un boom para que xente coñecera o Centro Cultural e tamén para os ourensáns coñecer a obra de De Vidal Souto, aínda que, bueno, el xa era sobradamente coñecido, non? 10 anos despois, regresou ao mesmo espazo, esta vez con dous amigos, Alexandro e Lamazares. Con aquelas lembranzas, desexámoslle boa viaxe, saúde, terra mestre.